Empresas asociadas á AVE participan na campaña de Nadal da patronal que porá en xogo 3.000 euros. Tralo éxito acadado no verán, a AVE decidiu repetir o sistema de participación. Os clientes deberán subir unha foto dos tickets á web da entidade, co que entrarán directamente no sorteo semanal de 5 premios de 100 euros, así como un sorteo final de campaña de 1.000 euros para un único gañador. A campaña ten o mesmo funcionamento que a de verán. Vamos a registrar os tickets na nosa web, ca app que temos, foto a ticket ou a factura, volven a participar todos os negocios e todas as empresas que hai en Boiro, o sea, que valen tickets ou facturas de calquer negocio, e nada, é moi fácil, quitarlle foto co móvil, subila á web e quedan registrados. Ademais do incremento da contía dos premios, a principal novidade deste ano é que a AVE correrá con todos os gastos sen repercutir ningunha cota adicional ás empresas participantes. E por primeira vez nos 25 anos de historia da AVE é a primeira vez que non se vai cobrar nada adicional por esta campaña a ningún dos socios e socias. Entonces sale totalmente gratuita. Non é este o único detalle que a entidade terá cos seus socios, os que agasallará cunha axenda coa memoria de actividades da patronal. Por outra banda, volverá a poñer á venda as caixas regalo para que os empresarios poidan incluílas no aguinaldo de Nadal para empregados ou clientes.